Que familia? Bueno, hoxe temos unha receita que vos vai sorprender. Vamos a facer un queixo fritido e unha mermelada de pementos. Que vos parece? Sorprende, verdad? Pois, xa vedes, temos aquí pa rebozar o noso queixo, temos fariña, temos os ovos, un pouquiño de pan relado, e logo vamos a facer a nosa marmelada de pementos con azucre, pementos, un pouco de pementa e un pouco de anís estrelado. Pero bueno, precisamos un queixo, para isto un queixo especial. En Galiza temos moi bos queixos, temos uns queixos con DO que son espectaculares, pero tamén temos un montón de queixos que non teñen DO, pero que están facendo extraordinariamente ben. Están recibindo un montón de premios. Hoxe apetéceme un queixo potente, un queixo de cabra, si un queixo semicurado. Vamos a ver, Rafa, serás quen de conseguirnos este queixo? Oído na queixería, chef. Oído en Castro Caldelas, provincia de Ourense. Se queres queixo de cabra, e vouche levar un queixo de cabra espectacular. Que fun preguntando, dixéronme que aquí, que os hai, e ademais, de cabras moi felices. Para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Esta reportaxe recórdame a un neno que unha vez dixo a súa nai, mamá, papá di que é un cabrito. E dixo a nai, di a teu pai que non se quite anos. Cabrito, cabrito grande. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Preséntovos a Aida, que traballa aquí en Touza Bella. Graciñas por recibirnos, Aida. A vos. Ti que faz aquí na empresa, unha rapaza tan nova? Que o que faz? Que labor desempeñas? Pois mira, a miña labor é realizar o ordeño das cabras por a mañán, que ahora mesmo estamos solo no ordeño. Despois a fabricación do queixo, a alimentación do ganado, do recría. Como se chega o queixo que tes na man? Pois mandámolo á queixería a través da sala de ordeño. Botamos de os fermentos e o cuajo, cortamos a cuajada, moldámolo, metémolo nunha prensa e despois salámolo. Vale. E despois meteríamolo a unha cámara de maduración, sí. E teríamolo un mes e medio e estaría... Mes e medio mes ten e este medio. Queixo? Sí. Vale. Por que ten esta cor por fora? Esta cor é un moho comestible que é o que temos na cámara de maduración, é un moho natural. E, polo tanto, bueno, comestible, isto non podedelo comer. O cortizo comestible? Sí, é un cortizo comestible, natural, sí. E que me dís do sabor? É certo que din que o queixo de cabra é todo o queixo de forte, de sabor forte? Non, o sea, a mí en especial o queixo gústame moito máis do que me gustaba. Ai, sí? Sí, a ver aquí, a verdade que sí. Porque todo o mundo pensa que o queixo de cabra é así como moi fuerte, como que ten sabor e olor como a bravío. Sí. Pero a mí non me parece un queixo tan fuerte... Non sei, pareceme que está moi rico. Non é só porque traballa aquí, pero... Dime unha receita. Non, eu creo che. Unha receita, pois... Non sei, fago unha crema de queixo con champiñóns e boto ellos a solomillo, non sei. Que rico. Igual non está tan rica como a vosa, pero... Bueno, iso haberá que probalo. Xa non iba a dicir velo, pero o que seguimos ver é o que fai o noso compañeiro Miguel en plató, o chef. Creo que lle valerá, seguramente. Así que, si non? Vale, vale. Pois aí che vai. Graciñas, Aida. A vos. E nos estaremos atentos. A ver se aprendemos algo máis, non? Sí, seguro que sí. Graciñas. Gracias, capitán. Menudo queixo que temos hoxe. Bueno, eu son gran amante dos queixos. De todos os derivados lácteos. Leite non tomo, porque teño aí unha historia que miña avoa era leiteira e co leite quedoume aí, pero os queixos e os derivados lácteos tomo de todos. E os queixos, canto máis fortes, máis me gustan. Eu é algo que consumo a diario. Vamos a mirar a pinta. Vamos a ver como está este queixo. Mirade, non me diredes que isto... Sinto, pero tiño que facer a prova, porque igual Rafa non supo escoller, igual estaba malo. Así que vou ter que... Bueno, xa así nos vale. Pero vamos a facelo dunha forma diferente, para ter unha receita que podedes facela un día especial, un día de festa, un día que veñen a casa uns invitados, porque isto vamos a rebozar o noso queixo
e logo vamos a fritilo. Pero isto podemos telo listo e guardado no congelador, e no momento que nos chega calquera pola casa, podemos fritilo e temos un aperitivo no momento. E a mermelada que vamos a facer de pementos, igual, podemos tela feita, guardada, e logo sacala no momento que sacamos o queixo. Neste momento vamos a facelo todo a correr e consumilo agora porque, como un este queixo, non nos vamos a poder resistir. Bueno, vamos a comezar cortando o noso queixo. Aí temos. Vamos a cortar en cuñas. Así. Sacamos de a tona. Esta podemos utilizala incluso para algún preve. E de aquí vamos a sacar así pequenas cuñas. Así. Podes cortala máis grosa, máis fina, como vos guste máis. Aí temos. Vamos. Imos con esta. Así. E así. Moi ben. Estas tonas, gárdoas. Non as vou tirar. Seguramente que lle dou algún uso na cociña. Imos a cortar así, estes liscos. Aí temos. Agora, para facer este preve, ou esta receita xa nos chega con estes. Temos dous tipos de pan relado. Neste caso, un primer pan relado que lle vamos a meter, un pan relado finiño, para que faga a primeira capa e pegue ben, e logo este pan relado máis grosso, que é máis como escamas. Temos un pouco de fariña e temos os ovos. Vamos a coller un cunco. Vamos a poñer aquí un garfo que temos por aquí. Así. Imos a rebozalos como se fosen unhas croquetas. E logo vamos a darlle un pouco de repouso no conxelador, mentre facemos a nosa mermelada. Aí temos. Vale. Isto por aquí para lavar. Batemos os ovos. Aí temos. Vale. E agora é un traballo en cadea. Vamos a poñelo xa así en orden e vamos a coller un prato para botar o queixo. Que facemos? Sinxelo. Engadimos o queixo. Aquí non vou. Voume axudar de dous garfos, que vai ser máis sinxelo. Engadimos primeiro aquí no ovo, que se empape ben. E de aquí pasamos á fariña. Damos unha volta á fariña. Moi ben. Outra vez no ovo. Aí está. E agora, cuidadiño, o pan relado. Neste caso, o pan relado finiño. Damos unha voltiña. Aí temos. Moi ben. Apretamos un chisquiño. Moi ben. Outra vez, o ovo. Por última capa. E vamos o pan relado grosso. Por que lle facemos todas estas capas? Moi sinxelo. Porque o queixo, se o botamos a fritir, directamente, que nos pasará? Derretérsenos. Por eso, o que facemos é unha boa costra ao redor deste queixo. Aí temos. Mirade como queda. Como unha croqueta. E vamos facendo así con todos os anacos. Vamos pouquinho a pouco, de un en un, e facendo estes pasos. Como os decía, o que conseguimos é facerlle unha, como un escudo, como un crocante, e o que vai a facer é que o fritir o noso queixo que non se nos derreta e que non bote fora o interior do queixo. Así, a ter esta capa tan grosa de fixadevos que son tres capas, porque unha capa con fariña, outra con pan relado fino e a outra co pan relado xa grosso. Temos o pan relado grosso. E aquí xa cas man, nos axudamos da man, apretamos así un pouquiño. Aí temos.
Ahí va. Mirad. Vale. Pues continuamos. A verdade é que a min o queixo é algo que me gusta moito. Pero tamén tuve alguna mala experiencia con ele. De feito, unha vez, estando de viaxe ca miña filla pequena, tuve un susto moi gordo. Casi morro atrajantado cun anaco de queixo. Cun queixo de fora, non era galego, senón non me hubiera pasado. Pois quedoume aí un queixo azul que me quedou aí na gorxa aí atrancado. A verdade é que o pasín moi mal, Estuve a punto de me puxen de todos os cores. E ao final conseguín empezar a respirar e conseguín pois sacar de aí ese que tiña atrancado e puden respirar e puden, pero miña filla, imaginados, unha nena que estaba vendo como seu pai afogaba, estaba, bueno, histérica. Pero a verdade é que amigos, queixos encántame. Eu xa vos digo, si podo a diario, como a diario. Bien, xa temos o último. Mirade que boa pinta teñen, que quedan como croquetas. Vamos a metelo un ratiño. Mientras facemos a marmelada, vamos a metelo no congelador, para que colla un pouco de dureza e nos frita mellor. Ahí está. Vale. Muy bien. Pues nada, vamos a recoller. Xa temos o rebozado todo feito. E vamos a limpar un pouquiño a tábua, os coitelos e a zona de traballo antes de continuar. Vamos a pasar o valletiña. Como arrecende este queixo, Ten un olor que temos aquí a cociña, pero repleta de aroma a queixo. A verdade é que ese anaquiño que provei inda teño o sabor aí na boca, super intenso, como os que me gustan a mí. A mí os queixos, canto máis potentes, máis me gustan. Bien, xa vamos co preve de acompañamento. Neste caso vai ser unha marmelada. Marmelada de pementos. Moitos vos sorprenderedes, non? Facer unha marmelada, pero si podemos facer. Hoxendía se fan marmeladas de moitos tipos, pero entre doces e salgadas, ou agridoces, pois se fan un montón delas. Neste caso, acompaña moi ben, sobre todo, cos láteos, cos queixos. Bueno, temos unha ola, vamos a engadir un pouquiño, un aceite de oliva suave. Non queremos que predomine demasiado o aceite. Engadimos un pouquiño para que cubra o fondo, simplemente. Aí está. Moi ben. Vamos cos pementos. Vamos a limpalos. Estamos a metade. Coller un cunquiño. Creo que teño por aquí. Para botar o lixo. Vamos a sacarlle toda esta parte branca que ten, a parte de sementas, todo isto, vamos a sacarlle, porque estas partes dan pequenos amargores tamén que non nos interesan nada nesta marmelada. Vamos aquí limpando todo, pemento. Ahí está. Eliminando toda a parte branca. Sabedes que é algo sinxelo. Isto podemos facelo, neste caso, un pemento verde tradicional, normal, pero podemos facelo con calquer deses pementos tan bons que temos por Galiza. Cando é tempada, incluso se hai empresas que están facendo marmelada de pemento de Herbón. Bueno, calquera outros dos pementos que temos por Galiza, pois nos valen perfectamente para facer esta receita. Así que, cando estén en tempada, moito mellor. Aí estamos co último. Moi ben. Xa temos os pementos lavados. É importante que, antes de traballar ca froita, cas verduras, pois que as teñamos ben lavadiñas. Vale, sacamos de todas as sementes. Aí temos. Moi ben. E agora vamos a picalos ben picadiños. Vamos a limpar estas sementes que temos para que non vaya ninguna. Aí está. No medio da marmelada. Moi ben. Este cunco para lavar. Vamos a picala. Neste caso, como logo vamos a triturala, pois nos dá igual. Vou a picar un pouco pequeniña. Primeiro
picamos así en tiras o longo, e logo estas tiras pues facemos pequenos anaquiños. Pero tampouco fai falta, non fai falla picala moito, moito. Si non a triturades, si a vades a facer unha marmelada para deixar máis enteira, pois sí, picadela ben pequeniña, para que se non ten os anaquiños, pero non pasa nada. Neste caso, pois cortámolo así nuns cubiños, nuns anaquiños regulares. Aí está. Vamos, mentras vou picando, vou puñer o lume xa. Aí temos. Moi ben. Esta marmelada vamos a traballarla cun lume máis ben suave. Non queremos que se faga moi rápido, se non vai a coller moito cor, non nos interesa. Queremos que quede ben verde, que se note o pemento, que se note o cor, e que a parte do sabor, non? Que é o máis importante. Vale, pouquinho a pouco, e con cuidado, vamos cortando. Recordade sempre as uñas para dentro, para non cortar a punta dos dedos. Porque recordade que solo temos 10 nas mans, eh? Unha vez que os vai despicando, mellor non picalos. Pouquinho a pouco, en vez de correr tanto, que quizás vedes a min que a veces o fago xa por inercia moi rápido, por costume, pero pouquinho a pouco. Pouco a pouco, vamos cortando así en tiras, o longo, e logo en anaquiños. Ahí estamos. Moi ben. Vamos a ir engadindo xa a nosa tarteira. Moi ben. Todo o pemento va dentro. Moi ben. Vamos a engadirlle este. Temos por aquí. Esta marmelada podemos facer, aproveitar de cando fagamos, pois facer cantidade, non? Se temos produtos, se demos bastantes pementos ou calquer outro produto que queramos facer a marmelada, pois nos vai levar o mismo traballo facer un kilo que facer 5 kilos. Así que podemos aproveitar e facer máis xunta. Moi ben. Aí temos. Nada, vamos a cortar estes últimos. Aí vai. Ben. Aí temos. Moi ben. Veciño. Hombre, Isa, que tal? A ver, preciso axuda. Non me digas, a ver. Si traes por aí uns botiños baleiros deses que todos reciclamos, son a casa. Si, home, eu xa sabes que neso eu de reciclar vai comigo, sempre aproveito. To, pois eu tamén. É que veis sin eles que estou facendo marmelada de mazáns. Si, porque aproveitamos, bueno, quería aproveitar as últimas mazáns. Eu creo que ti me olles. Eu creo que ti, a veces, cando estou pensando vou facer, me escoitas arriba, ou tes telepatía. Estou a facer marmelada tamén, pero de pimentos. De pimentos? É logo, que che parece? Ai, bueno, nunca fixen de froitosa, pues de verdura. Vou botar un poquinho de anís estrelado. Conócelo? Sí, non, pero este non uso tampouco moito. Pois a min gostame ben, ademais. Ese podemos non uso engadir moito. Tamén canela, podemos meter calquer outro ingrediente que nos... Ai, pois pues esas vanme gustar a min, que eu tamén hombre, son de salgado. Bueno, vamos a meterle un chisquiño de, froita, de sal, ¿eh? Tamén. Sí. Vale. E vamos a meterle... Pois puxen aí, claro, quixen aproveitar todas as mazáns que teño, que deime corta en tarros, oiches, en botiños. Pois mira, eu creo que aí neste caixón, creo que xa teño algún que podes, ay, sí, que podes sí, levar. Sí. Ay, pues porque eu sempre os gardo, cando fago este tipo de receitas, pues xa non fago po día. Xa os levo todos, eh? Bueno, deixame un. Bueno, porque eu daqui no creo me que me vai a sobrar... Bueno, hai de ter máis por aí, hai de ter máis garrados. Oh, sí, estes levo, sei o que me fan falta. Senón non me caben. Pero é o que estás a facer? Pois mira, que as mazáns estas, pois eso, estou facendo unha marmalada de mazán para aproveitalas todas. Que boa, que rica. E así tamén controlamos o doce que lle botamos. Claro, é moi importante. Se a faz na casa. Claro, é moi importante. Claro, que eu así nunca fixen, é de salgado. Pois esta, a ver, non é que sea salgada, ten un toquiño salgado, sí. Pero tamén é doce. Sabes que temos aquí azúcar. Ah, vale, vale. Claro, a mermelada ten que levar azúcar. De verduras, só. Claro, de pero de calquera verdura, de pemento vermello, de cenoira, de cebola, sí. De ruibarbo. Pues, conoces o ruibarbo tamén? Que... Non. Pois é outra verdura que agora se planta moito tamén e que tamén se pode facer.
perfectamente. Pois xa investigarei daquela. Eu vou ca froita, pouco a pouco, estou-me especializando na froita. Ah, porque bien. A de mazán, entendes? É o que che dicía eu, porque aí adiante, por aí adiante, as que compras na tenda traen máis azucre que a froita, moitas veces. É verdade. Claro, e daquela eu así, pois mira, a de mazán, por exemplo, non lle poño nadiña, nada de nada. Poño un pouquiño de zumo de limón para conservar, para que lle axude. E despois a froita, as mazáns, nada máis. E sabes para que se lle bota o limón? Home, para acidez, non? Porque é antioxidante tamén. Por eso, para conservala. Claro, para que non se oxide a froita, eso. E a de mazán que deixe moi ben tamén meterlle unhas ramiñas de canela. Ai, bueno, pois nunca lle expuxen. Non che gusta a mazán asada ca canela? Sí, moito. Claro, pois mira, faz unha mermelada como se foran mazáns asadas, con ese sabor de mazán asada. Ai, moi ben. A ver, eu fago a clara natural, quero dicir, pois eso, non lle boto nada. Ademais que eu teño un truco, que as fago no barro. No barro, farás. Ainda, en barro, claro, daquela eu poño as aí, e xas collo as mazáns máis doces. Mira, pero unha dúvida, pero ti non tiñas inducción na casa? Teño inducción. É lo como fas co barro. Ai, pero eu son moi moderna. Ah, a ver, contame. Porque se venden uns fondos difusores, que hai así un cacharriño que é como un plato. Xa vexo que está moi posta, eh? Eu queria te pillar, pero xa vexo que está moi posta. É como un plato. Claro. Que pesan, eh? Ese é como, bueno, como unha sartén, como espor un plato. Un fondo difusor. Efectivamente, daquela eu poño eso, e despois en arriba poño o que quero. Sí, señor. Eu que te quería pillar, pero non hai maneira, eh? No. Eres lista como un gallo. Claro, en último caso, la vellas a miña nai, oiches. Bueno, que ainda te han botado, bueno, o sea, foi lume tamén, vaya. Sí. Pero, no, eu poño o fondo difusor, e poño a cazoliña de barro. Ajá. Deixo xa aí a lume lento, que faga o chup-chup. A ver, leva un lote de tempo. Claro, que leva tempo. Pero merece a pena, eh? Como sai esa, sabes? E xa espesan soas. Claro. Porque o que xe dicía, o collel as mazáns máis doces, xa tan elas doces, o sea, máis maduras, perdón, xa tan doces de abondo. Claro. Pois fíjate, eu hoxe estou facendo unha receita, porque non só esta marmelada, eh? Sí. Vas de sorprender. E sei que isto me vas a copiar. Porque para un día de festa estou facendo un queixo rebozado, fritido, para acompañar ca marmelada de pementos. Que che parece? Mira, coi ali no conxelador, xa verás. A ver, daqui do conxelador? Sí. Vou ir eu poñendo o lume xa a tarteira. Mira, pai, que tria... Bueno, este se chove a miña nena dixe que son nuggets. Pois, pero é sorprendente porque despois dentro é queixo, neste non é un queixo calqueira, un queixo de cabra, mira para aí. Un queixo de cabra semicurado que estou a recén deso. A ver, dame aí un coitalinho. Xa sabía eu. Home, a ver, se non me invitas aquí a nada. Pois mira, este... Mira para aí, xa o vou probar. Mira, vou facer unha cousa. Como aquí teño máis lume, e isto vou necesitar máis potencia, vou meter este aquí no medio, e a mermelada, agora, pouquinho a pouco, nese lume máis pequeno. Vale. Porque agora, sí que llevo a baixar o lume xa, e que se faga pouquinho a pouco. Non quero, claro, non quero que a marmelada colla un... Perda o color verde. Que che parece? Eso está que quita o hipo, eh? Ui. Pois imagínate estes agora que vamos a fritir, aquí fritidos e logo acompañados ca marmelada. Xenial. Mira, a ver, as cousas hai que probar todas, oiches, porque non acumulan. Mira, fai uns meses regalaron un tarro de marmelada de rosa de Bulgaria. Mima, como soa eso? Como soa, verdad? Porque aló sei que é moi apreciada, eh? Ten moita fama por aló. A mí encanta, me dixen, pois deixo que vou facer aquí unhas torradinhas e vonas probar. Eu probo, que eu teño peito para todo. Non che gustou? Non me gustou nada. Mira, sabía pior do que olía, oiches. Ai, pois xa era. Pois mira, a verdad que aquí en Galiza tamén se fan mermeladas moi diferentes. Eu coñezo unha rapaza de Vila García que fai unha de albariño. Que che parece? Marmelada de albariño. Marmelada está con uvas de albariño cando está maduriña, sabes? Sí. Eso... Pero esta de rosa, mira, xa abrín o tarro e veu-me así un cheiro ambientador. Anda. De aí concentrada, dixen eu, mi madriña. Pero foi probala e dixen eu non. É ali tá no fondo da neveira, ali chelo atrás. Vou coller un ratiño e un pouco de papel para sacar isto o fritir. Que che parece? Ah, vale. Vou coller aquí un prato. Pois mira, falando de marmeladas, que me teño sempre unha dúda. A ver, cal é a diferencia entre unha marmelada e unha confeitura? Porque as veces vai a mercar e ponche marmelada, confeitura... Claro, hai diferenza, porque, sobre todo, a marmelada partimos dunha froita ou dunha verdura desde crua, desde enteira ou cortada en anacos. E a confeitura partimos da pulpa da froita
cocida en almíbar. Sempre máis doce, sempre ten máis azucre. Ai, vou dicir, están que claro, máis azucre. Claro, leva, ten moito máis azucre. Ai, pois non sabía, eh? Sí, sí, pois hai diferenza. Mira, xa temos a marmelada, mira que corte máis chulo. Claro. E xa temos, xa casi lista. Mentre fritimos o queixo, nada, pasamos vale, vale. O brazo batedor. Tamén a podemos deixar así, como se si fose un sí. Pemento confitado. Pero sí. A min gusta máis a marmelada. O punto. Claro, trituradiña, sabes? Sí, sí, sí. Pero nada, aí está a lume pouquinho a pouco, ti tamén a faz así pouquinho a pouco. Claro, o chup-chup, por eso usa cazoliña de barro. Claro. Pero deixo a tempo, claro. Aí, o chup-chup. Pois mira, o sea, eu creo que isto xo temos... Nada, queda un chisquiño na máis. Teño que marchar, que teño que embotar os tarros. Bueno, faino con cuidado, eso é unha operación que facela con moito cuidado. E ti como faz? Claro, a ver, tes que o ideal, isto... Sabes que pasa? Que a marmelada non necesita tanto cuidado porque o azucre é un conservante. Sí. Por lo tanto, facelas con azucre xa conserva e xa aguanta moito tempo. Pero o ideal, cando fagamos conservas na casa, é esterilizalas. Sí. Facer a esterilización para que nos duren con garantías sanitarias durante moito tempo. Porque hai moita xente que fai o tomate ou fai tal. Claro. E fai no, un pouco así, como se di no meu pavo, o chou. E despois... Pode ter problemas. Eu boto as agora na... Mira, eu collo unha pota destas, pero a máis alta. E poño un paniño de cociña debaixo. Sí. Pa que o vidrio, claro, non te aí a carón. Pa que non rompan, e non batan. Efectivamente, non batan, aí non se movan. Eso, E despois tamén pa que o lume non lle chegue. Cuidado con coitelo. De repente. Claro. Claro. E despois, pois cerro, botei, poño aí os terriños todos. E despois, os picos do pano, poño ellos así por riba. E encho de auga. Enches de auga, pois claro. Pois dous dediños, tres dediños. Esterilizas, claro. Efectivamente. Pero hai xente que non fai o ser de azúcar, simplemente, cando bota a marmelada quente, dalle volta ao bote e deixa así. Na mermelada non hai tanto problema, pero bueno. Nas conservas de tomate ou de verduras que fagas, mellor, sí. Sempre é mellor esterilizar. Ti sabes facelo ben, e ti enseño che ben tú a nai. Que son da aldea. Home, claro. Oiches, e aí aprendes moito, Bueno, xa pues nada, vou ir fritindo o queixo. Pues despois pasas a buscar un pa a nena, non pa ti, No, sabes o que... E se o ve, digo eu, non son nuggets deses de polo, Queixo. Deixa que probe, despois... Bueno, tamén é verdade, e non lle conto nada. Vai gustar, xa o verás. Veña, gracias, Veña, eh? Gracias, veciña. Vale, chao, chao. Bueno, vamos a ir fritindo o noso queixo. Nada, simplemente que colla cor dorado. Sacámolo pa aquí, pa un pratiño, con papel absorbente, moi importante cando fagamos así algo fritido, para que non teña exceso de aceite, non? Simplemente que se vaya dourando. Nada, un momentiño. Sabredes que o darle ese punto de conxelador, de telo ese ratiño no conxelador, non se nos vai a botar por fora o queixo, senón, a ver, este como un queixo de media maduración, é máis duro, ten menos auga e non suele salirse, pero si é un queixo máis tenro, si que se nos podría salir, porque esta receita eu xe fixená cun queixo de cabra semicurado, pero podemos facelo cun queixo tenro, cun queixo tetilla, cun San Simón, con calqueira. Vale, xa temos o queixiño, mirade. Mirade que boa pinta que ten isto. Bueno, isto creo que vai a ser un éxito hoxe. E seguramente que a nena de Isa lle vai encantar. Vamos cos últimos. Aí temos. Moi ben. Moi ben. Vamos a sacar o prato. Xa temos a marmelada feita. Apagamos o lume e aí o temos. Vale, nada, teño os últimos anacos de queixo a fritir. A mermelada, que llevo a pasar o brazo triturador, e xa teño lista. Dádeme un intre e vémonos na mesa. Tomade nota, así se fai o queixo de cabra rebozado con marmelada especiada de pementos verdes. Cortamos o queixo en liscos, rebozámolos con ovo e fariña. Volvemos pasalos por ovo e pan relado fino. E facemos unha terceira capa con máis ovo e pan relado grosso. Metemos o queixo no conxelador para que endureza. Mentres tanto, refogamos os pementos picados. Engadimos o resto dos ingredientes da marmelada e cociñamos 20 minutos. Fritimos o queixo e servímolo coa marmelada de pementos. Bon proveito! Mira.
mirade que pintaza. Isto non é un anaco de queixo, é un anaco de felicidade. Isto, oh, con esta marmelada, impresionante. Vémonos mañán e recordade que paso lista.